Ingenio Podemos ou algo tipo algo de lógica, cálculo, sí, ou pensar, algo así. Xoguetes tradicionais e modernos, xogos educativos, disfraces ou agasallos personalizados. As xogueterías de proximidade ofrecen unha ampla variedade de produtos pensados para cada neno e cada ocasión. Aquí traballamos con trato personalizado, mirando un pouco as necesidades do neno o que lle queremos regalar, que actitudes ou que queremos traballar con el, motricidade, lógica, depende un pouco. Nestes días previos á Noite de Reis, este asesoramento convértese nun dos principais valores engadidos. Me aconselle sobre todo o dependente, que xa o coñezo de outras ocasións, entón, bueno, busco un pouco o seu consello, pero algo enxebre, que non leve pilas. Ahora xogo eu, 7, baixo 7. E agora, igual, non? Tiras, e outra vez. 9. Bueno. A oferta das xogueterías tradicionais é ampla e pensada para facer da noite máis máxica do ano un momento inesquecible. Xogos de lógica para todas as edades, en materiais naturais, madeira, pouca pila ou ningunha, é o que pretendemos, e apostar un pouco por eso, por o xoguete máis ecolóxico. O obxectivo de Carlos está claro, axudar as súas majestades do Oriente a atinar cos agasallos.